Bo día a todos e a todas. Benvidos á Casa Consistorial de Pontevedra, benvidos a este pleno de honra no que entregamos os premios Cidade de Pontevedra do ano 2024. Ten a palabra, en primeiro lugar, o señor secretario para ler a acta do acordo plenario. Bos días a todos. Non sei se me escoita. O Pleno do excelentísimo Concello de Pontevedra, na súa sesión celebrada a día de hoxe, adoptou o acordo por unanimidade dos seus membros e de conformidade co ditame da Comisión Informativa correspondente de aprobar a proposta do xurado cualificador e, polo tanto, outorgar os premios Cidade de Pontevedra 2024 na súa modalidade de persoa física a Manel Loureiro do Val polos éxitos acadados durante o ano 2024 ao alzarse como gañador do premio Fernando Lara de Domela en castelán co seu traballo Cuando la tormenta pase e por adaptación ao cinema da súa novela Apocalipse Z, estreada na plataforma de streaming Amazon Prime Video, onde se converteu na película con maior número de espectadores en máis de 90 países do mundo. E na súa modalidade de persoa xurídica aos servizos de digestivo e de dermatoloxía do Complexo Hospitalario de Pontevedra, Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra, por ter acadado en 2024 a distinción do premio Best in Class, recoñecendo o esforzo diario das traballadoras e traballadores destes servizos para que a sanidade pública ofreza o mellor servizo posible. Reciben o premio en representación José Mera e Maita Valde. Ten a palabra o señor Loureiro para intervir. Moitas grazas. Non se asusten polos papéis, que vou a ser breve. Como se empeza con isto, non? Estimadas amigas e amigos, veciñas e veciños, membros da corporación, moitas grazas. Grazas por estar hoxe aquí neste acto solemne do Concello de Pontevedra. Grazas por estar presentes e facer cidade no día de San Sebastián, patrón de Pontevedra. E grazas, por suposto, por acompañarme nun día tan especial para min. Pero, sobre todo, grazas en especial, en primeiro lugar, como non podía ser de outra forma, á Asociación de Veciños de Outeiro do Castro, que foi quen presentou a miña candidatura para este galardón, que hoxe recollo con todos vostedes como a testemuña. Ao longo da miña carreira profesional como escritor, que se estende xa ao longo de case 20 anos, o tempo pasa, tiven a oportunidade de recibir bastantes premios, recoñecementos e galardóns, pero poucos supoñen tanto como este. Hai unha expresión común que reza que ninguén é profeta na súa terra, pero este Cidade de Pontevedra ven a demostrar que non sempre é así. Nun ano con moitas candidaturas excelentes e que merecían este galardón, o xurado decidiu por unanimidade que eu era o merecedor desta distinción, que acepto con satisfacción, responsabilidade e moita humildade. O xurado tivo en conta a miña traxectoria ao longo do pasado 2024, un ano, sen dúbida, excepcional na miña carreira. Non só fun merecedor do premio Fernando Lara de Novela, un dos premios literarios en castelán máis prestixiosos do mundo,
que en edicións anteriores foi gañado por autores da talla de Francisco Umbral, Terence Mois, Sánchez Dragó, Ian Gibson ou Zoe Valdés, entre outros moitos nomes que me empequenecen. Ademais, Cuando la tormenta pase, converteuse nun dos libros máis vendidos e lidos do ano en España e Iberoamérica. Un libro cuxa acción, personaxes, tradicións de fondo e cultura son os propios de Pontevedra e a súa comarca. E por se iso non fose suficiente, a película de Apocalipse Z, unha película rodada en Galicia e algunhas partes en Pontevedra, película baseada na miña primeira novela do mesmo título, converteuse na película máis vista de toda a historia de Amazon Prime Video a nivel mundial e unha das producións españolas con máis espectadores de todo o ano. Gozar da confianza de tantos millóns de lectores e espectadores de todo o mundo que se animan a seguir historias contadas dende aquí, ambientadas aquí e coa nosa forma de ver o mundo, é todo un privilexio e unha gran responsabilidade que espero que me siga sendo outorgada ao longo da miña carreira. O Cidade de Pontevedra deste ano significa para min algo máis, se cabe, que ese recoñecemento. Supón entender que a vida cultural desta cidade é vibrante, complexa, única e diversa. Que Pontevedra é un lugar que vive, pensa e soña en galego e en castelán e que é capaz de crear historias que resoan en todo o mundo. Que é a cidade soñada de Castelao, pero tamén a cidade de Vallinclán, Torrente Ballester e tantos outros autores e autoras que, sen importar o vehículo que escollan para expresarse, son capaces de contar historias universais. Que Pontevedra é, en definitiva, a suma do traballo e o esforzo de todos os seus habitantes, cada un deles merecedor, sen dúbida, do seu recoñecemento particular polo seu esforzo en facer deste recuncho das Rías Baixas un lugar único e inmellorable. Verán, gocei do privilexio, ao longo dos últimos anos, de poder exercer como embaixador da miña terra, do meu país e da miña cultura ao longo de todo o mundo, de exercer de galego universal, contactar coa diáspora e con tantas e tantas persoas que descubriron Galicia e Pontevedra e a súa comarca grazas á miña obra. Ese é un premio que non outorga ninguén, pero que para min supón un motivo de orgullo especial. Este Cidade de Pontevedra ven significar que dende o Concello tamén recoñecen ese papel, polo que unha vez máis quero reiterar o meu agradecemento eterno a todos os membros da corporación, así como as asociacións e membros de xurado que de forma unánime tiveron a ben outorgarme o galardón. Non me quero estender máis, pero non podo rematar sen unhas palabras de agradecemento especial para a miña familia, que hoxe está aquí. Para os meus pais, que souberon entender que aquel neno soñador que vivía na súa casa era alguén que necesitaba espacio para poder imaginar historias e para que sempre había un libro máis, sen importar a situación económica, e para que a biblioteca da casa sempre estivo totalmente aberta, sen restriccións. Grazas, papá, mamá, por axudarme a voar. Nin tan mal para un rapaz de Cotobade, trasplantado en Pontevedra. E, por suposto, grazas a Lucía, a miña muller, e a Manel e Roy, os meus fillos, por entender que o meu traballo supón sacrificios para eles, ausencias e esforzos extraordinarios. Non sería capaz de facer o que fago sen a súa axuda, comprensión e amor incondicional. Este premio é para eles tamén, porque somos un equipo formidable, no que xa veu e no que virá. Agora sí, que nada máis, e moitas grazas. A seguir teñen a palabra don José Mera en representación do Servicio. Buenos días. Yo no soy el doctor José Mera, que no ha podido venir, nos lo ha comunicado aquí en el último minuto. Soy el doctor Ballina, él es el encargado de la planta en el servicio digestivo y yo soy el tutor de residentes, así que voy a leer su discurso, que estaba preparado para agradecer nuestro premio. En el nombre de los profesionales del servicio digestivo del Complejo Hospitalario de Pontevedra, quiero dar las gracias al Ayuntamiento por este premio
y al Colegio de Médicos de Pontevedra por haber presentado nuestra candidatura junto a los compañeros de dermatología. Y me he saltado el castellano, pero enseguida vuelvo al gallego. O 2024 foi moi especial para nós, con recoñecementos tan importantes como o Premio Best in Class ao mellor servicio digestivo de España e tamén o Innova Health ao mellor proxecto de inteligencia artificial no ámbito da saúde. Pero, sen dúbida, este Premio Cidade de Pontevedra é o que máis nos ilusiona porque ven da nosa cidade, da xente para que traballamos día a día. Este pasado ano fixemos cambios organizativos importantes na planta de hospitalización no servicio para mellorar a experiencia dos doentes e tamén dos profesionais. No eido da investigación seguimos a ser senlleiros con máis de 30 ensaios clínicos e impulsando proxectos tan innovadores como o que compartimos co Centro de Saúde de Lérez e de Virxen Peregrina, aplicando a inteligencia artificial para achegar esa atención primaria e a hospitalaria. Queremos destacar tamén a colaboración co Concello no noso proxecto para a eliminación da hepatite C, unha doenza que, gracias ao cribado pioneiro co que temos a sorte de contar, está a piques de convertirse en unha enfermidade do pasado. Aproveitamos tamén para animarvos a todos a pedir información e participar nos cribados que a saúde pública ten no ámbito de digestivo, como son este mencionado de hepatite e tamén o do cancro colorectal, porque salvan vidas. Por suposto, queremos felicitar aos nosos compañeiros de dermatoloxía, un servicio que admiramos e que compartimos investigación e sinerxias, e tamén queremos dar os nosos parabéns a Manel Loureiro, que leva o nombre de Pontevedra con orgullo polo mundo inteiro. De novo, gracias de corazón por este recoñecemento, que é un estímulo para seguir traballando por vós, día a día, con forza e dedicación. Moitas grazas. Ten a palabra a doutora Maite Abalde en representación do Servizo de Dermatoloxía. Bueno, bos días a todos. Eu penso que vou a ser a máis breve de todos. Señor alcalde, concelleiras e concelleiros, compañeiros galardonados, señores e señoras. É unha honra para min recoller este galardón no nome de todos os profesionais que traballan e forman parte do Servizo de Dermatoloxía, médicos, enfermeiras, auxiliares e administrativos. Todos nos formamos un verdadeiro equipo que traballa día a día con ilusión de ofrecer aos nosos doentes un servicio competente no profesional e humano no persoal. Esta ilusión conforma verdadeiramente o ADN do noso servizo, hasta tal punto que deixa un pozo en todos os compañeiros que ao longo do tempo han tido formado parte do servizo e que co seu traballo axudaron a chegar a onde hoxe nos atopamos. A dermatoloxía ten avanzado moito nos últimos anos, tanto en medios diagnósticos como terapéuticos, e no servizo realizamos tamén un importante traballo de investigación clínica. Pero ao mesmo tempo e máis que nunca se traballa con unha visión holística das persoas e das súas doenzas, para integrar na atención sanitaria a esfera psicosocial do paciente, mellorando a súa calidade de vida. Cando aínda no ámbito sanitario sofrimos as consecuencias da crise económica e da pandemia, recibir este galardón concedido pola institución que representa aos nosos doentes é todavía máis emocionante. Indícanos que, a pesar das dificultades diarias, o noso traballo ten un recoñecemento e nos impulsa e anima para seguir nesta senda. Compre dar as gracias aos nosos doentes pola confianza que depositan en nós e pola paciencia que moitas veces demostran cando non somos quen de poñer remedio ás súas doenzas. Aproveito tamén para felicitar aos demais galardoanos, ao Servizo de Digestivo do noso hospital, un equipo de magníficos profesionais e compañeiros que desenvolven un excelente traballo no eido da innovación e da investigación na nosa área sanitaria, un espello donde mirarnos.
a Manel Loureiro, fillo desta boa vila, galardonado, penso, pola difusión da cultura e a idiosincrasia das terras de Pontevedra máis alá das nosas fronteiras, do que recoñezo non ser lectora, pero serei no seguro a partir de hoxe. Moitas gracias, por último, ao xurado destes premios pola súa consideración para con nós e gracias a todos pola súa atención. Ben, pois bo día de novo a todas e a todos, conselleiras, todos chegarán, e conselleiros, membros da corporación, autoridades e representacións, premiados e premiada, membros do xurado dos Premios Cidade de Pontevedra, xornalistas e medios de comunicación, traballadores que hoxe fan posible este acto, amigas e amigos. Por primeira vez en máis de 20 anos, a Casa Consistorial acolle a entrega destes premios, destes galardóns, amosándose de novo como a Casa do Pobo e sendo testimuña dos fitos que a cidade e a súa veciñanza logran. Hoxe, este ateigado Salón de Plenos vivirá a entrega das dúas modalidades dos Premios Cidade de Pontevedra, física e xurídica. Dou grazas a todos e todas por facelo posible, tanto aos traballadores como ao público que nos acompaña, mais tamén quero agradecerlle de xeito especial o seu labor ao xurado, por sei que este ano tivo un traballo difícil cunhas candidaturas nas que calquera dos nomeados verdadeiramente merecían esta distinción. Compre, polo tanto, agradecerlle ao xurado a súa unanimidade e o seu consenso á hora da decisión final. Hoxe é un día grande para a Boa Vila. Estamos para entregar en man unhas distincións que teñen unha dobre virtude. Son, fora de toda dúbida, un galardón, un recoñecemento público, mais tamén son unha mostra absoluta de agradecemento a persoas e colectivos que deixan unha pegada na cidade, ao tempo que o seu traballo é recoñecido no resto do mundo, elevando o nome de Pontevedra. Aquí recollemos ese feito. Deixamos por escrito a súa constancia, os seus esforzos e a súa determinación por facer mellor a nosa vila, por facer de Pontevedra un lugar único no mundo. A cidade que hoxe coñecemos non sería a mesma sen a súa xente e todos os elementos que a integran. As persoas e os espazos xeran historias, xeran lembranzas e xeran, en definitiva, cidade. Sen xente e sen espazos comuns, Pontevedra sería outra cousa, sería unha cidade que non recoñeceríamos. Por iso é tan valioso o escritor que fai de Pontevedra un lugar fantástico onde tentar sobrevivir a unha apocalipse. Como contar con traballadores e traballadoras da sanidade que converten os seus servizos en referencias internacionais. A Boa Vila está orgullosa de todos e de todas as persoas que a levan e a viven de corazón. Así, o xurado acordou premiar na modalidade de persona física a un veciño coñecido mundialmente polos seus escritos, Manel Loureiro. Manel ven sumando nos últimos anos recoñecemento tras recoñecemento, tanto na súa terra como fora dela. Un exemplo clarificador do rol do escritor no mundo contemporáneo a través dunha carreira definida pola constancia e o traballo de aprender e crear a súa propia sorte.
Os escritos de Manuel partiron da rede ata o papel e mesmo agora podemos velo refletidos na gran pantalla. A súa imaginación crea mundos distintos aos nosos, sí, fantásticos, mais retrata a humanidade da nosa realidade, os pensamentos e decisións que tomamos, as nosas miserias e as nosas ledicias. É o pontevedrés vivo que máis exemplares de libros vende no mundo e que logra colocar e amosar o noso país, Galiza, a centos de miles de leitores ao colocar a súa terra como unha entidade propia e natural dentro dos seus relatos. Manel, parabéns e grazas polo teu traballo. A literatura é unha ferramenta imprescindível para avanzar como sociedade, unha peza fundamental dentro da cultura, con todo o que iso supón. Grazas por levar a Pontevedra nas túas historias e grazas por facer da túa paixón un elemento do que o mundo tamén goza en cada escrito. Doutra banda, na modalidade de persoa xurídica, o xurado concedeulle o premio aos servicios do aparello digestivo e dermatoloxía do CHOP, que recollerán, non me avisaron, nin José Mera, nin o director, o señor, como era? De la Ballina, tío, que eso que hai colegas que se chaman así. Bueno, José Mera non, González de la Ballina e Maite Abalde. Como ben sabemos, a sanidade pública é un dos mellores e maiores exemplos dunha sociedade democrática. O seu obxectivo é claro, coidar a toda persoa que o precise. Sabedes que eu fun médico. Se é posible deixar de ser médico nalgún intre, cousa que dubido, fun médico durante 20 anos. Sempre defenderei o papel da medicina como un vehículo para crear sociedades mellores e máis xustas, onde os doentes ou as doenzas son tratadas cos mellores medios posibles e onde os doentes e as súas familias son acompañados nos seus intres máis débiles. A calidade dos traballadores da sanidade pública é indiscutível. Contamos con algunhas das persoas mellor formadas e con máis talento neste campo. Así o demostran os servizos de dermatoloxía e digestivo do CHOP, referentes e recoñecidos a través de premios estatais e internacionais. O conxunto do seu traballo salva e mellora a calidade de vida das persoas que viven en Pontevedra e na súa comarca. A súa humanidade e o seu traballo son dúas pezas chave á hora de completar ese círculo de referencialidade do que a boa vila gosta, de sentir orgullo a cada paso, de ver que contamos con algúns dos mellores profesionais sanitarios que alguén pode ter. Só podemos agradecer como cidade e como pacientes o voso inmenso traballo, agradecer o voso criterio á hora de escoller un tratamento e agradecer ese xeito de espantar o medo nalgúns dos momentos máis escuros das nosas vidas. Moitísimas grazas. Aos dous. Sirvan estas palabras de agradecemento para lembrar os valores que nos deben mover como cidade na procura dunha Pontevedra mellor. A humildade, a constancia, a igualdade, o traballo, a diversidade, o sentimento de pertenza, o soño dun futuro mellor, dunha vila máis unida á hora de sermos referentes e dun sentimento colectivo na procura dun futuro máis luminoso. Os premios Cidade de Pontevedra son todo iso, un motor de recoñecemento, unha radiografía que hoxe sacamos do dinamismo e valor desta vila e que quedará recollido e salvagardado para o futuro. Grazas e parabéns de novo polo voso esforzo e polo voso compromiso co país,
coa nosa sociedade e coa nosa cidade e coas súas xentes. Viva Pontevedra!